primeiro agradecer o convite a organización, as jornadas, a nova bandera. O digo porque eu non pertenzo a nova bandera, pertenzo a un partido político en realidad, español, desde un primeiro momento, atrás, confeso, para empezar, pero canse de hacer inmediatamente super ben, esta, por lo menos, intención de apertura. Por seguir ca confesión que mato xa, tamén dicir que sorprendeume, porque a min eu veño un campo así máis teórico, veño a filosofía, contactaron conmigo para dicirme que quería que falase do filósofo francés, que ustedes chamaban Jacques Derrida, seguido francés, foi un pouco no 2014, en relación con esta temática do partido movimento, no século XXI, etc. Bueno, a mí sorprendeume en primeiro momento, sobre todo dei un pouco da pertinencia de vir, porque pues, de verdad é un tipo que non se caracteriza precisamente por ser deses intelectuais de esquerdas que ten un discurso político digamos directo, sólido, fácilmente empaquetable, ofrecible a unha suposta militancia, máis ben un tipo incómodo, que non lle cae moi ben a casi ninguén, en realidade tampouco é que sexa un tipo que fala moito de política, a pesar de que di que fala sempre de política, non? É un tipo que, bueno, se fala dentro do mundillo que hai un xiro, unha quere famosa no ano 93 cara a política, todo o mundo lle denunció que agora faz política porque xa a filosofía xa non vale para nada, entón dedicaste a falar de política. Non se defende dicindo que sempre falo de política, só que os cambios políticos reais moitas veces non se fan na política ou dentro da política, senón que hai que empezar a meter todo por outro sitio, etc. Bueno, ese cambio ven sobre todo fundamentalmente por a publicación do libro que se chama Espectros de Marx, que a fala de Marx cando nunca falaba de Marx, é un tipo que ás veces falou algo pero non de xeito exhaustivo, e aí pois saca no ano 93 cando non se falaba xa demasiado de Marx e saca un libro sobre Marx que non deixou ademais contento a ninguén porque dende a esquerda pois na vida critica a Marx e máis se opón a seguir pola vía do sistema marxista, do partido marxista, do tipo marxista estruturalmente marxista, marxiano máis ben, etc. E entón a esquerda máis ortodoxa, así que europea, pois se opón. E a dereita, pois pasa exactamente o mesmo, porque en realidad ese libro que reivindica é unha volta, unha certa volta de alguna cousa relacionada con Marx, que é o que ele vai chamar espectro, por iso o título é Espectros de Marx. Non a dereita tampouco está de acordo, porque o discurso neoliberal pois, en realidad está exigindo unha volta necesaria de Marx ás discusións ético-políticas. Non é que a pida e a demande porque algo que non falta, nunca fai cousas así, o que non fai xa, repito, vía política ou uso, pero o que di é que non se pode facer sen el, e todos aqueles que pretenden facela sen el, en realidad non saben que a están facendo con el. Con el estrictamente marxista, non, están como mínimo tendo ese espectro, esa fantasma, esa formulación de discursos políticos. Claro, como relacionar todo isto co partido, coa construcción dun partido, coa construcción dun movimento, coa construcción dunha nova concepción do político, do social, do ético-político, etc. Para Derrida estaría totalmente relacionado, ¿no? Porque cando ele fala de espectro, cando ele fala de fantasma, pues, bueno, ele ten unha teoría filosófica así moi elaborada, é un tipo así moi complexo, que se escribe difícil e tal. O que ele quere ser a figura do espectro, esa figura que se define como aquilo que é e que non é a la vez, ¿no? Pues, é un fantasma, o fantasma clásico que todos conhecemos. Ele di que ese é precisamente o que hai que recuperar de Marx. En concreto, cando se ponga a hilar máis fino, pues, bueno, diríamos que habría que recuperar aí toda a parte da crítica, as ideoloxías, a filosofía da praxe, etc. Pero bueno, isto xa pertence a
economicista que interesa que ten menos, pero o importante do espectro que para Derrida en realidade non é moito máis que a memoria, unha memoria de sí. En realidade está a recuperar o que di é que non podemos facer teoría sin memoria. A memoria de sí é unha memoria persoal, pero non é unha memoria individual, nunca fala de individualismo, non é para nada un tipo individualista, así como é un tipo que arremete sempre contra toda a serenalidade, non quere facer sistema, e por aí vai criticar tamén toda a tradición da esquerda que parte de Marx na Europa continental. Por qué? Porque el non fai individualismo, pero si fala de singularidade. Esa memoria, que é unha memoria singular, dirá el, claro, singular pode ser a miña, pero tamén a memoria singular un pouco é unha memoria singular, é unha singularidade que o define como tal. Isto, pois, nos discursos máis ético-políticos de construcción dunha esquerda e tal, sempre nos dirixe cara a unha identidade. El, ademais, vai ser crítico, isto é incómodo para todo o discurso político normalmente, porque el non cree nas identidades, e que as identidades son sempre ilusións ficticias que facemos porque precisamos a adoiros, precisamos sustentarnos a algo, sobre todo cando pretendemos crear militancia, temos que ter algún tipo de manilla ou algo que agarrarnos que sexa de tipo fiduciario, ¿no? Básicamente unha creencia. El máis ben se interesa por aquilo que rompe a identidade que constitúe para él precisamente o común. Porque o común para él non vai ser todo aquilo que compartimos, senón aquilo que compartimos vai ser a diferencia entre nós. Porque temos todos, nos fai a todos pertencer a un grupo, que somos todos distintos, que non estamos de acordo, que ti vais ser, estamos todos, que case sempre en un montón de cousas vamos a estar en desacordo, hai que discutir un montón, probablemente a maioría das cousas non son meras discusións que podemos chegar a un acordo mañá ou pasado mañá, senón que son litixios no sentido libertariano da palabra, non? Son litixios heteroxéneos entre sí e que nunca se pode chegar a un acordo. Por aquí entrará o papel da xustiza, do dereito, porque el vai facer como crítica de construcción das institucións, sobre todo as institucións xurídicas. Bueno, por que todo isto con respecto á construcción dun partido? Bueno, primeiro, por la memoria, a él habría que recuperar a memoria, porque se memoria non hai construcción, vai dicir que somos aqueles que pretendan facer unha cousa nova, isto é unha crítica a suposta posmodernidade, esta que está agora de moda, os discursos posmodernos, de ruptura total co anterior, vai dicir que en realidade pues, o estás facendo coa memoria, pero ti dis que non, simplemente non sabes, simplemente un engano a un mesmo cando construís un discurso. A parte mala deste engano, que non pasa nada por enganarnos a nos mesmos, pero a parte mala que probablemente ese discurso pues, é un discurso feble, é un discurso que non é demasiado sólido e que vai romper máis ben pronto. Por que a recuperación da diferencia e non a persecución da identidade? Dentro da parte, digamos, política, para él, aquí é interesante é que a construcción dunha democracia, que para él nunca vai existir, digamos que na realidade é un tipo que así como que sempre di que hai que recuperar a memoria, por lo tanto, do pasado, de todo iso, en forma de espectro, que está voltando sempre, que fala tamén, en fin, os espectros son tamén todas esas fantasmas que temos enterradas por os camiños do noso povo, esos están voltando sempre, que digamos ou non. Esta é unha volta que para él ademais vai ser a diferencia, vai facer acontecemento, vai traer novidade, todo isto é teoría guerrillana. O interesante é que para él a democracia sería algo así como un concepto que tenga a estructura da promesa. Ele vai interesarse sempre polo alén, polo futuro, que ele chama de porvir, nunca polo pasado, a pesar de que está traballando no pasado sen parar, está lendo os textos da tradición, reformulándonos, reestudiando todo isto, ¿no? Pero sempre de cara ao futuro. Ele di que o importante é que o común sexa precisamente o que nos diferencia, non aquilo que nos identifica, non aquilo que nos fan iguais, senón aquilo que nos fan distintos. Iso é o que nos une. Por qué? Porque para ese concepto de democracia como promesa, el di que é unha promesa precisamente porque nunca pode ser actual. Aquí entra ese outro concepto moi manido a partir dos anos 70 na Europa continental,
occidental, sobre todo en Francia, da esquerda teórica, que é o concepto do outro, que lle chaman a alteridade, en plan pedante. Basicamente o outro, aquel que se diferencia de min, que eles din, pois eu mesmo son un outro para min mesmo, porque tampouco que este sempre de acordo comigo, porque ademais hai unha parte de min enorme, que é a máis grande que é aquela que non coñece, por lo tanto eu son un outro para min, etc. Ese outro tamén é un concepto que inclúe o estranxeiro, que inclúe o que ven de fora, o que non conhecemos, e que eles van traballar ademais como un outro que é totalmente impensable, que non coñezo e que ademais non podo coñecer. A pregunta é como metemos a ese outro que non podo coñecer, por definición non sei como vai a vir, non coñezo o seu rostro, non sei o que ten na súa cabeza, como meto dentro da miña construcción ético-política, dentro do meu partido movimento, se queremos usar estas palabras. Como incluir? É posible incluir? Este vai ser un pouco o seu traballo, digamos que é un pouco a súa pregunta e o que ele quere intentar, perfilar. Aí, por iso a democracia como promesa, non poden ter contidos positivos. Se son capaz de describir unha democracia con todo o seu contido e ademais son capaz de conseguir a hoxe e aquí, esa democracia para él non será tal. Precisamente porque cando eu, por exemplo, defino as regras do dereito, aqueles dereitos para todos, absolutamente para todos, coa boa intención de pensar en todos, e non coa mala intención de pensar só nos meus colegas, ainda que este nesa boa intención de pensar en todos, se o defino de feito positivo, isto é, se o prescribo, de seguro, e xa por definición, ese outro radical que non coñece, que vai chegar mañá, non vai estar nesa definición. Non pode estar, porque non o podo incluir, precisamente porque non coñezo nada do seu contido positivo. Isto é así teoría, igual demasiado pesada, igual non ten moito sentido aquí, pero é unha pregunta para pensar nun partido. Como vamos a facer un partido? É interesante facer un partido para os nosos, se somos capaces de definir os nosos, sí. Pero un único partido que para él tería sentido hoxe en día, non sei que xa estamos nesa, xa falaba Manuel antes, na crise dos partidos, o concepto de partido clásico, que xa non pode ser ese concepto de partido comunista, en realidad, sacado da teoría Marx. Ese partido se non vale, ele trataría de abrir, de non definir, de non prescribir esas líneas de actuación. Claro, iso nos mete nun problema, que para ser partido hai que facelo, non podemos xogar no xogo da representatividade, ese xogo que hai en Espectros de Marx, ese libro, ademais, que trata sobre Marx, ou moi de relieve, porque fala de Marx, pero en realidade ele chegou a dicir que o libro era sobre Shakespeare, ¿no? A Marx le gustaba muchísimo Shakespeare, entón fala un montón de Shakespeare, a fantasma de Claudio, ¿no? de Hamlet, para facer unha representación. Todo o libro é como unha especie de obra de teatro, onde se xoga a cuestión marxista, ético-política. Pero se xoga unha representatividade, unha das cousas que pretende facer non é destruir, que nunca pretende destruir, si repensar, poner en cuestión, desfacer, desmontar para entender a cuestión da representación. Por suposto, non está de acordo con a representación, pero tamén entende que non hai, polo menos agora, outra forma. Temos que xogar no xogo, na escena, nese teatro da representatividade, representación parlamentaria, ou sen día, non? Temos que facer un partido. Como incluímos a ese outro? Quitando, non prescribindo. Pero se quitamos demais, eliminamos o partido. Entón, que este é o xogo, esta é a pregunta, e ademais, a parte que tampouco gusta é que é alguén que nunca fixo un sistema precisamente como que critica, prescriptivo. Ele non di, pois entón, o que hai que facer é isto e aquilo. Por suposto non o digo. Non, claro, se o digo, se está, se o fixen mal. E aquí o que falla é remitir a responsabilidade a cada quen, a singularidade, que cada un ten que inventarse esas regras para incluir o máximo posible e deixar a porta aberta a ese outro que en realidad non podo atrapar, como non está aquí, non podemos discutir con ele, non podemos meter neste
se queremos facer realmente unha proposta política común, é dicir, que entren todos, teñen que estar todos aqueles que non están aquí, senón non será de común. En fin, non sei, creo que igual podemos deixalo aí, e despois, se alguna cousa interesa